Que tal? Boas, Jorge. Fernando Romero para Galicia en Goles. Bueno, primeiro, noraboa, porque son tres vitorias consecutivas. Quen o diría hai unhas semanas, o equipo vai, polo menos, a comer agora mesmo fora do descenso? Bueno, pois gracias e bueno, pois sí, porque sí que é evidente que bueno, íbamos vendo unha melloría pois día a día ou semana a semana, pero bueno, aún estando no mellor estado de forma e anímico que podas ter, pois é super complicado conseguir esas tres vitorias seguidas entón, bueno, pois evidentemente aproveitarnos de que, bueno, pois agora mesmo esta racha que tivemos que sae un pouco todo, pero bueno, ao final o que lle dicía a ellos, que disfruten, que aproveitemos estes días un pouco para descansar, pero que bueno, estamos agora fora no descenso, pero pode que estemos fora do descenso durante un par de horas, sobre todo ser conscientes de que esto non ha acabado, que quedan 21 xornadas e parece que xa estamos salvados definitivamente entón, bueno, o que te digo, disfrutar de que merecen todo esto e máis, pero bueno, coa cabeza ou cos pés no chan. Falando xa do partido, ese 2-0 diante do Osasuna Promesas, non sei como valoras dende fora, viuse un partido moi completo do equipo. Sí, sí que é verdade que ao final non contábamos con que o campo pois na parte central pois estuvera nesas condicións e condicionounos un pouco demasiado, porque bueno, todo o que viñamos facendo estas semanas pois tuvimos que cambialo casi sobre a marcha, pero bueno, creo que pese a todo, pois bueno, o partido foi moi competido, ben pola nosa parte, creo que supemos ver pois ben onde temos as vantaxes na última liña deles cando recuperábamos para poder lanzar, que é algo que non sabemos facer tanto, bueno, sí que creo que incluso pois pa o mal que estaba o campo nalguna situación podemos circular e chegar con xente, bueno, creo que na primeira parte o resultado é corto, pese a que eles teñen unha ou dous opcións, pero bueno, creo que o que ti dis, creo que na primeira parte e nos 90 minutos creo que, bueno, creo que somos estos merecedores da vitoria. Falabas do contratempo do campo, tamén o contratempo non sei se recaiu da lesión do adutor Jordan. Sí, a verdad que, bueno, onte acabou con boas sensacións, foi el o primeiro que sabía que estaba, o que decía que estaba para xogar, pero bueno, son situacións que non podemos controlar, igual por como estaba o campo pesado, por lo que sexa, un xesto que pudo facer que lle molestou, pero bueno, o que levo dicindo sempre, levamos, pois non sei, eu levo 5 partidos, ao final sempre pasan cousas durante os partidos, durante as semanas, para que xente poda entrar, e bueno, alégrome moito por Lluís, porque bueno, sí que é verdade que ahora viña xogando un pouco menos, viña dunha lesión, bueno, pois ao final que poda entrar hoxe e acabar con boas sensacións, pois o que digo, sempre seguimos sumando xente á causa. Última pola miña parte, no final do partido sei que aos adestradores non vos gusta individualizar, non? Pero o abrazo con Brais Val despois do auténtico partidazo que fixo. Bueno, con todos, ao final, por suerte sí, é verdade que hoxe creo que foi o mellor partido dende que leva por aquí, bueno, son xente xove que nas malas dinámicas seguramente moitas veces o acusan, agora que o equipo anda un pouco mellor, que ten xente máis cerca para xogar, que non está o equipo tan partido, pois bueno, el al final tácticamente un xogador moi intelixente, bueno, pois aparte de eso, esa gañanza de confianza fai que cada día pois vaya crecendo máis, pero bueno, é o que ti dis, conforme Brais, creo que hoxe, pois bueno, Bastida tamén, Ferreiro, bueno, todos, ao final, bueno, pa estar facendo o que estamos facendo agora mesmo é porque todo o mundo está rendindo por encima das posibilidades incluso ou do que estaban facendo antes. Se habla mucho, Jorge, en el fútbol que hay que dar con la tecla, ¿no? Que es muy importante. Pero ¿cómo se da con la tecla para que el equipo cambie tanto? A ver, lo primero, ganando el día de Talavera seguramente que ni lo merecimos y a partir de ahí hay múltiples ejemplos de que hay veces que la tecla no llega porque tú aciertes, mismo aquí los vecinos de Orense el día de Guecho ganan y a partir de ahí pues sí que pegan un estirón bueno en la clasificación. O sea, es fácil decir muchas veces que hay que dar con ellos, yo no tengo ninguna fórmula secreta ni nada, o sea, repito, un día de Tenerife sí que las sensaciones fueron mejores y a partir de ahí pues sí que te van dando pistas de cómo el equipo está más cómodo, ir ajustando tu idea a lo que vas teniendo, dormir poco y bueno, y evidentemente pues tener el punto de suerte ese para que lo que vayas haciendo se vaya dando, porque yo tengo claro que si el de Talavera igual no hubiéramos ganado, Pois iba a ser moi difícil levantarnos, aunque hubiésemos empatado, entonces bueno, al final hai momentos de temporadas que para bien ou para mal cambian dinámicas, un gol en un descuento de un equipo que está a punto de meterse en descenso le da la vuelta, un partido que al final pues no una temporada que vas 4 o 5 jornadas sin ganar y ganas, es que hai veces que es por suerte. Para los entrenadores es una putada a veces, pero por suerte creo que es bonito que pasen estas cosas que no tienen explicación ninguna, si no esto sería súper aburrido. Ahora me estoy divirtiendo, evidentemente me pasará otra vez que llegaré aquí a decirte que llevamos 4 jornadas mereciendo ganar y que no damos ganado, pero bueno, también es el encanto que tiene esto, supongo. Decías también cuando llegabas que una de las claves era involucrar a todo el mundo, ¿no? Quizá el mejor ejemplo sea Adilson, que no ha contado prácticamente nada y ahora está siendo un jugador muy diferente. Sí, a ver, evidentemente, pues hoy, por ejemplo, un partido que al final pues sí que ya es de más de juego directo, de ida y vuelta, de estar jugando duelos en la última línea. Entonces, bueno, sí que te da esas situaciones a lo mejor que otro jugador no tiene. Al final es un poco verle las características de esos jugadores para que lo que tú quieres en esos momentos aportar. Creo que ya lo dije desde el principio. O sea, en el caso de él es ahora, seguramente igual hay tramos de temporada que por lo que sea otro planteamiento de partido no te lleva a utilizarlo tanto, pero bueno, yo más que en él, en todos quiero que tengan claro de que la idea es de que hay planes de partido que te llevan a poner a ciertos jugadores, aunque las características no sean, o no estés jugando tan bien, o estés jugando menos, pues al final te van a abrir oportunidades, y es el caso, pues creo que de él, o pues al final Diego cuando llegó aquí el primer partido no jugó, pues Eliseo no estaba jugando, pero bueno, es que repito, que al final se pondrá gente bien y el mes que viene me dirás que está jugando otro y no, eso es mérito de ellos, no mío, el defender esa posición o el que está jugando un cuarto de hora 20 minutos, pues Martín y Moya el otro día entraron 15 minutos cuando estábamos pasando mal, hicieron un partido de esos 15 minutos. Eso al final abre que Martín hoy pues piensas y dices, joder, pues le voy a dar 25 minutos en vez de 15. Es que esto funciona así, más simple. Hay veces que no hay que ser tan enrevesados como piensan los jugadores que somos, que simplemente pues a lo que vas viendo que hacen ellos y a lo que hace falta el partido, vas tomando decisiones, no es ni por nombres, ni por personas, ni por importancia, ni por nada. Al final somos 30 tíos aquí que queremos sacar esta situación como sea. Contabas irte al parón con 19 puntos, o en el pensamiento más optimista no te salían las cuentas. Cuando llegué, o sea, yo ya veis que no, tal, cuando llegué sí, porque al final piensas que puedes hacerlo. Evidentemente, pues una vez que pierdes el primer partido, creo que nos hizo muchos daños a todo, pero bueno, por suerte, al siguiente partido en que perdimos, pues sí que bueno, pues ves que el equipo va a estar preparado para competir. No contaba luego con hacer 9 de 9, yo creo que hay, o sea, sí que te lo imaginas porque todo el mundo quiere, pero es verdad que hay que ser realista y creo que nadie piensa que va a hacer 9 de 9, pero es que ni el primero de esta liga puede hacer cálculos de 9 de 9. Entonces al final creo que es más ir sacando partidos, porque es que si llegamos a haber perdido hoy, iríamos contra el Castilla la semana que viene con la idea de que vamos a perder, ¿no? Porque puedes rascar un punto ahí, ganar 3, es una liga que al final el Talavera aquí se metió de colista contra nosotros, que la semana siguiente ganó el Mérida, que era el mejor equipo de la liga, o más en forma. Entonces, lo bueno que tiene esta liga para equipos como nosotros, que podemos ganarla a cualquiera, evidentemente lo malo que cualquiera te puede ganar, pero bueno, voy más a eso, que la liga es tan competida que ni 9 de 9, ni 15 de 15, ni hacer cuentas, ni nada, es que cada partido lo puedes ganar. Hola Jorge, bos días, Bos días. Parabéns pola victoria. Eu quería che falar o que falabas do tema do campo, non? Hoxe tocaba un rival como Osasuna B, que ao mellor non é ese típico filial de xogo vistoso, non? De máis de duelos e de disputas. Entonces, bueno, eso creo que fala un pouquiño do compromiso do equipo e creo que en boa parte se ve reflexado en ti, non? Bueno, a ver, eu creo que isto é máis deles que de mí, lo digo en serio, o sea, isto non é por quedar ben nin nada. Evidente que o cambio de dinámica pois ha axudado, pero bueno, ao final os xogadores son eles os que están sendo capaces de facer o que estamos facendo, son eles de caso, o sea, Bastida agora, pois bueno, sí que é verdade que igual agora parece Zidane, pero é un xogador que eso ten. Entón, ao final, o que se trataba era de dar un contexto aos xogadores, pois para que eles rendiran da mellor das maneiras posibles que eu consideraba. Eu non teño aquí a fórmula máxica para nada, porque dentro dun mes igual, como non gañen todo xaneiro, dirás que non teño nin idea. Non, é verdade. Entón, ao final, eu o único que intento é dar un contexto aos xogadores para que eles. podan lucir as súas características. Pois bueno, Bastida agora está chegando máis ao área contraria, por eso Bastida a lo mellor é capaz de facer máis goles, porque chega máis ao área contraria, xogamos máis xuntos, metemos máis xente por dentro, dentro do que eu penso, do que eu teño, intento dar ese contexto. A partir de aí, hoxe o partido non ni de contexto ni nada, de querer, de estar mellor, de que físicamente pois te encontras ben, de que o balón parado está ben traballado. Entón, bueno, ao final son moitas situacións que non é Jorge todo, ao final hai moitas situacións que é de cuerpo técnico, de xogadores, é de querer, é de que vas cada día mellor, entón, ao final, pois, por suerte, están pasando estas cosas porque, bueno, pois todo vai mellor. E bueno, hoxe volveuche pasar un pouco como do outro día, non? Que tiveches que mirar pa ese lateral dereito cando Jordan pois vaise do campo, decantaste outra vez polo que fixeches en Ponferrada con Diego Moreno. Bueno, hai que decir que non era unha cousa fácil para el, non? Con esa xoga a perna cambiada, ten moito mérito, non? O partido que fixo hoxe o lateral esquerdo. Sí, creo que na primeira parte foi dos mellores xogadores, dos máis destacados. Na segunda sí que é verdade que, bueno, xa nos costaba máis poder girar ou poder circular e sair a campo contrario con el, pero bueno, al final sabíamos pois que non contábamos con que Jordan poidera sair tan pronto, pero entendíamos que non iba a aguantar todo o partido. E, bueno, durante a semana pois sí que fomos vendo posibles solucións, e, bueno, a de Diego e Luis, tamén Luis é verdade que no balón parado, en situacións de área e tal, nun xogo directo é bo, e, bueno, pensábamos que podía axudarnos el noutras cousas que o mellor podía ser outro xogador como Bastida, que tamén o probamos aí. Entón, bueno, ao final, que te digo, o sea, ves o rival, ves o campo como está, ves o partido e ao final tomas as decisións por eso, non hai moito máis, o sea, non facemos nada que non nada raro. Pola miña parte, para rematar, xa pechamos o ano, un desexo para este Nadal e un desexo para o ano novo. O desexo de Nadal é descansar, recuperarme destas 5 semanas. Bueno, o desexo de o ano que vén, pois o primeiro, pois eu sempre digo, saúde para todos o primeiro, e logo o que dixen os xogadores, que acabemos o que estamos empezando a poder darlle a volta agora, que creo que ao final pode ser un tramo bonito de temporada, que o vamos a pasar moi mal en moitos tramos de temporada, pero bueno, que ao final creo que o obxectivo da temporada ao final, temos que disfrutar sufrindo ata o último minuto, pero bueno, creo que é o obxectivo que temos e no que temos que centrarnos. Máis aló deso, pois eso, na vida de cada un, pois saúde, que é o máis importante.